5 duros pagábamos de aluguer. Era un terceiro andar, ben folgado. Pola parte de atrás daba o campiño, e por diante a rúa de San Francisco. No segundo vivía a miña tía avoa. Tiña unha peza cheia de paxaros disecados que só abría os días de festa para que os nenos disfrutásemos nela. Aínda vivía a miña nai, e todos os meus irmáns vivían. Enfrente traballaba o señor Pedro o toneleiro, e a grande tenda de feitos navais mantíñase o trafego. Na casa tiñamos pombas e, por suposto, un grande gato mouro. E o meu pai era novo aínda, e no mar do mundo cada día descobría eu unha nova illa. Vía o mar dende a miña fiestra e chegaban cornetas da mariña. E baixaba os degraos dúas veces ao día para ir á escola e dúas veces rubía os de volta. As mulleres entón usaban capa e corsé. E íamos á aldeia en coche de cabalos. E as rúas estaban ateigadas de pregóns de sardiñas e de ingleses que vendían biblias. Eu tiña un pacto con Deus, que ninguén dos meus morrería, e o pacto era observado, e eu confiaba na perenidade do pacto. Todo isto fica tan lonxe que a duro podo aínda lembrar. Esqueceríao dentro de pouco tempo, se non escrevese estos versos.